Era o momento no que o presidente da Deputación procedía á apertura das portas do primeiro centro público experimental de Galicia que a unha formación e investigación sobre o sector lácteo. Tomé acompañado polo alcalde de Castro de Rei e membros da Corporación Provincial e do Coñecemento visitaron en grupos reducidos estas pioneiras instalacións postas en marcha pola Deputación e a Universidade de Santiago de Compostela cun claro obxectivo. Poñer a formación, poñer a investigación e poñer a innovación ao servicio dos gandeiros e das gandeiras da nosa provincia. E tamén de todo o sector primario e o sector ao servicio do desenvolvemento do noso rural tamén a través de EPS. Unha vez máis, unha aposta da Deputación Provincial por apoiar, colaborar coas iniciativas da Universidade, en este caso, ademais, a prol do sector agrogandeiro da provincia e de todo Galicia. Un centro que se inaugura en plena actividade. A primeira promoción de universitarios xa están a realizar as súas prácticas nel. E hoxe pois, xa podemos ver aquí como temos actividades prácticas dos nosos estudantes e queremos, eso vai a revertir necesariamente en que vamos a ter mellores profesionais, mellores veterinarios, mellores enxeñeiros agrícolas que van a coñecer pois esta nova realidade dende unha experiencia como esta, como é desta granxa experimental. Pero tamén un centro que axudará a afrontar retos importantes que contribuirán ao desenvolvemento económico da provincia a través do impulso dun dos seus sectores estratégicos como é o lácteo. No que somos unha potencia non só a nivel de Galicia, sino a nivel do Estado, e contribuirá tamén a afianzar a posición da provincia de Lugo no mapa do ensino superior europeo. E contribuirá tamén a reter o talento dos nosos mozos e mozas e a fixar esa poboación no rural da nosa provincia que tanto necesitamos. As instalacións están construídas nunha finca provincial de máis de 15.000 metros cadrados ao pé da Granxa Galloso Castro. Ten capacidade para 70 vacas produtoras e 12 secas. Conta cunha nave para gando de leite, de maquinaria, un aulario e unha fosa de xurro e 2 silos de formigón. Ademais, instalouse unha sala de muxido cun robot con capacidade para 10 cabezas de gando, un sistema que se combinará co pastoreo, favorecendo o benestar animal e apostando por un modelo sostible. Aquí vamos a ter as vacas máis felices de Galicia, pois vamos a tratar de que así sexa, non? Coas mellores instalacións, os mellores cuidados e unha boa pois base territorial, seguramente pois o poderemos conseguir. Con esta infraestructura de primeiro nivel dase un novo paso na Granxa Galloso Castro da Deputación, un referente e un motor para o sector primario da provincia e de Galicia. No orzamento da Diputación de Lugo para o ano 2021, que acabamos de aprobar recentemente, reforzamos o noso compromiso co sector primario incrementando un 13% os fondos para a actividade agrogandeira, forestal e do mar. A Deputación destinou o 90% do investimento, máis d'1 millón de euros, á creación destas instalacións, achegando ao USC o 10% restante. O ente provincial asumirá tamén o 100% dos gastos de funcionamento.